Nada, pois moi boas tardes. Preciosa charla do señor Botrel, moi inspiradora para min en algúns aspectos que logo ve se temos oportunidade de comentar. E, desde logo, a introducción a este mundo celta desde o punto de vista de arqueoloxía é superinteresante. Eu, claro, visto o título da charla de hoxe, a mí me parece que o máis acaído sería empezar pois con cunha frase de Nuno Camarneiro, non? Que ven quizás un pouco caída para o tema. Eu simplemente o que vou facer vai ser un pequeno e rápido percorrido sobre a gaita en Galicia e para irnos achegando pouco a pouco a Ortigueira, non? A creación da Escola de Gaitas e ao Festival Internacional do Mundo Celta. O sea que vou empezar cun pouco de historia. Dos gaiteiros do noso país, deixando a marxe a iconografía, temos registros desde moi antigos que aparecen nos documentos galegos dos séculos XIII e XVI de Andrés Martínez Salazar, donde en 1374 fala de o gaiteiro Joanes Gonsalves, que asinaba unha escritura de compravenda dunha leira en Monfero. Este documento podedes ver aí que figura o ano, o notario pon o ano 1412, pero se corresponde co ano 1374, porque en esa época se empregaba a era hispánica que contaba 38 anos máis que a do calendario actual. Ferro Couselo, a vida e fala dos devanceiros, nos conta tamén que o 17 de decembro de 1458 o Concello de Ourense contrata por todo o tempo da súa vida ao gaiteiro Gómez Mouro. Poderíamos seguir así con notas viejas galicianas de Pérez Constanti, non? Donde tamén nos fala de outros gaiteiros como Xoan Rivas del Mar de Noia, Juan Pérez de Pobo do Carameñal ou xa Conde de San Martín de Vilaboa. Pero a gaita e os gaiteiros non nos son alleos a este norte do noroeste peninsular. Eu podo lembrar pois que o noso cronista oficial e amigo Carlos Breixo fai uns meses na que me daba conta da presencia dun gaiteiro, Ruiz de Lamelas, no lugar da Devesa, en Santa María de Mogor, aquí en Mañón, e a de Pedro de Vilasuso, en Couzadoiro, en Ortigueira, e así mesmo José Manuel Bouza Maior, en Breve Historia de San Adrián de Veiga, nos fala de Román de Irisen, da Pedra, un gaiteiro que foi sancionado con R$6 por non querer participar con motivo do aniversario do xuramento da Constitución de 1837. O interés polos gaiteiros en Ortigueira se pon de manifesto ca noticia que nos daba o de Galicia en 1903, que fai referencia da contratación para as festas de Ortigueira dun gaiteiro moi famoso daquela época de Santiago, que era Antonio González Silva, e o seu fillo de 4 anos, Emilio González Pasantino, que polo visto facía maravillas co tamboril. O famoso gaiteiro das Mariñas, Manuel Rilo Pardo, foi contratado para as festas de Ortigueira en 1906, na que pode que fose a súa derradeira actuación. Morreu ano seguinte. Hoxe temos no Concello unha reproducción a tamaño natural do esgrebio gaiteiro que temos arriba, bautizado como Juan Gómez de Andrade, natural de Negrada, Sobicedo, que era moi preto de onde eu exercín por primeira vez como mestre de escola. Estaba Chumín, ou tamén lle chamaban o tío Chunín, que era como lle chamaba Ramón Canosa, que tuvo a fortuna de entrevistalo. Chumín foi un elemento prácticamente indispensable no acontecer social festeiro do norte, da segunda metade do século XIX e primeiros dos anos do século XX, non? Logo aquí, na zona de Ortigueira, tiñamos outros gaiteiros na nosa contorna, José de Regobello, o Venturo, que era asiduo ás festas de Couzadoiro, Conversindo para Par, que todos coñecemos, famosísimo pola esa famosa muñeira de Freixido. Pero non quero rematar este pequeno relato sobre os gaiteiros na nosa contorna sin falar de Modesto Gómez Fuste, naturalmente, o Coco Despasante. Eu non tuve a oportunidade de coñecelo, morreu antes de que eu nacera, pero sí coñecín e disfrutei moito do seu tamboril,
que era fraguela de ladrido, perdón, que tiña unha tasca en espasante e donde temos pasado momentos inesquecibles en aquela tasca, cantando ali ca zanfona, a gaita, momentos inesquecibles. Pero pouco a pouco a gaita deixou de soar e os gaiteiros retiráronse fuxindo do descrédito que ao longo do século XX, pero fundamentalmente entre 1940 e 1960, fixo que prácticamente desapareceran, incluída a nosa contorna. Así que cando se celebraban as festas de Ortigueira, pois había que ir a Viveiro e traer a Brisas do Landro. Quen eran Brisas do Landro? Para nós, o famoso Pepe Randa, non? Ramón Bermúdez Fernández. E tamén asados a Rianxo, de onde viñan os Rosales, co seu inesquecible Xosé Romero e a súa dona Maruxa Míguens, ou a Melide, cos prestixiosos Garceiras. Quen de nós non recorda eses grupos, non? A pesar de todo, sempre se atopaban gaiteiros, ali onde se acocharan. Para iso tiñamos a Modesto Cheda, o sempre presente promotor de grupos musicais. A verdad que non é fácil, perdón, creo que me pasei, a verdad que non é fácil entender que nunha bisbarra onde había máis músicos que eucaliptos, a gaita desaparecera. E tamén en outros sitios de Galicia, e pasara a encher espacios baldeiros cando os músicos que reivindicaban a nosa cultura facían un descanso e decían que pasaran a tocar os gaiteiros, non? Nas miñas reflexións sobre este asunto, eu sempre lembro ao gran divulgador naturalista Rodríguez de la Fuente, cando collía aquel lobo alfa da manada, o collía en brazos e facía que perdera o contacto co chan. Dese xeito, o lobo recoñecía a Rodríguez de la Fuente como seu amo. No período da posguerra, cando Pilar Primo de Rivera se fai cargo da propaganda fascista, acuda ao folclore precisamente para uniformizar as mentes e levantarnos os pés do chan. E así o recoñece en este discurso que tedes aí, bueno, un anaco dese discurso, bueno, que di no terceiro Consello Nacional da Sección Femenina que se celebrou en Zamora no ano 1939, que, por certo, en ese ano, nunha manifestación pro Franco, é cando en Galicia se dá por empezada os coros e danzas da sección femenina. Vamos á orixe da Escola de Gaitas. No ano 75, despois de pasar pola Universidade de Fonsagrada, da man do meu titor Hortensio Gómez Álvarez, e ter grabado a lume que en Fonsagrada todo o mundo toca a gaita, pensaba, sin Ortigueira, terra de músicos, poderíase incorporar a gaita, ou mellor, poderíamos devolverlle o espacio perdido. Sería posible sentir en Ortigueira, me preguntaba, o sentimento que eu traía de Fonsagrada, na que todo o mundo toca a gaita? Claro, con esas dúbidas e ca enerxía que dan os 24 anos, tomei a decisión de ensinar en Ortigueira todo o que traía aprendido. Supoño que inconscientemente era sabedor de que aquelo que quen sembra en boa terra sempre consigue bo froito. Así nace a Escola de Gaitas un 3 de novembro de 1975. Superados os atrancos de atopar gaitas con punteiros de boa calidade, rematamos o curso cunha actuación para os familiares dos alumnos e alumnas. Si cando empezamos había máis dúbidas que certezas, agora xa non había marcha atrás. As familias, o pobo de Ortigueira e toda a bisbarra nos deron ese pulo que como un volante de inercia xigante fai que xa non te deixe parar. O curso 77-78 foi especialmente creativo. Deseñamos o futuro, pois como todas e todos sabemos, o futuro non é un lugar ao que estamos indo, senón un que estamos a construir. Sentíamos a necesidade de ampliar a vida cultural e transmitir aos nosos alumnos e alumnas
os alicerces necesarios para que ninguén, e o repito unha vez máis, ninguén nos levante os pés do chan. Bueno, foron ideas que nos levaron a crear pois, o noso propio taller de instrumentos musicais da man de Antón Corral e Francisco Bermúdez, taller do que agromaron grandes proxectos como a creación do grupo de zanfonas, pitos e requintas. Outra das ideas que sempre me volían polo maxín, e na que meu pai sempre insistía, era o da creación dun arquivo musical de gaita. Así que entre 1980 e 1982 organizamos as xuntanzas de directores de grupos de gaitas ca finalidade de intercambiar coñecementos, experiencias e partituras, xuntanzas que continuaron en Melide da man de Mingos, un loitador do noso. Este é un momento memorable dunha desas xuntanzas, todos os directores de grupos interpretando o hino galego. E a terceira foi a dar a coñecer outras culturas semellantes á nosa. Aquí, posiblemente, a orixe do festival seña diferente a isto que nos contaba o profesor Botrel. Queríamos coñecer outras culturas que nos permitisen aprender do seu xeito de traballar, como conservaban o seu patrimonio, seus instrumentos, as súas músicas e costumes, e mesmo que erros tiñan cometidos. Eu fai pouco acabo de constatar un erro importante que tuveron os meus amigos e queridos bretós. Logo falaremos dela. E a terceira, bueno, desta maneira, perdón, o que organizamos foi a creación do primeiro Festival Internacional do Mundo Celta. O primeiro festival foi como aquela primeira actuación aquí no Teatro de Beneficencia, onde estamos agora, da que saímos catapultados. O primeiro festival o iniciamos e o tempo impediu que se completase, pero aqueles músicos, os colaboradores e colaboradoras e o público en xeral souberon que aquela música que se inicia en Ortigueira con moita ilusión e con moitas incertezas ia ser, o decía o amigo Pepe Ferreirós, como se de repente se abrira unha fiesta nun lugar pechado durante moito tempo. No ano 74, despois de aprobar as oposicións a magisterio, fun con meu irmán a Tarrasa, onde estudiaba enxeñería. A viaxe a fixemos nun 2 cabalos, como ese que veíamos que nos enseñou o profesor Botrel, pero tiña 3 marchas, cunha supermarcha, embrague centrífugo e arranque con manivela, por si fallaba a batería. Quen o tivera agora? De Tarrasa saltei a Francia, pois tiña moitísimas ganas de ver El Exorcista, que era unha película que non deixaban por setar en España, e poder asistir a concertos de órgano e bombarda. Concertos que deixaron, o recoñezo en min, unha enorme pegada. Era a constatación de que os instrumentos populares teñen outros espacios máis aló dos tradicionais. No ano 74, con Álvaro Fernández Polo, viaxamos pola Bretaña ca idea de ver e escoitar grupos que puidesen participar no festival. E, como diría Álvaro, con aquel francés penoso, contactamos ca Quebre en Brest Saint-Marc, unha excelente agrupación de gaitas, bombarda e baile tradicional, e co grupo galés Cronlech. Un ano antes, no 76, eu fora membro da Comisión de Festas de Ortigueira, por lo que para min organizar un festival pois era nada sencillo. Buscas un grupo, dispós unha pequena infraestructura de aloxamento, elixes unha zona de actuacións, buscas o xeito de financialo, pum, listo, e tiras para adiante. Pero claro, as cousas non son tan doadas como parecen. Sen embargo, se vos digo uns nomes de xente de fora de Ortigueira, enseguida vos decataredes que hai cousas que teñen moitas posibilidades de sair ben. E digo, repito, de fora de Ortigueira, porque aquí, en Ortigueira, ca súa xente, se me permitides a licencia, o peixe estaba todo vendido. Eles eran Filgueira Valverde, Isaac Díaz Pardo, Pepe Ferreirós, Rodrigo Romaní, Pepe Varela
e aínda que de Ortigueira, traballaba en Madrid como xefe dos servicios informativos da televisión española, Moncho Barro, e naturalmente, por suposto, a xente de Ortigueira. O primeiro paso foi buscar os grupos, por aquela o meu referente na música de gaitas era Faíscas do Xiabre, así que me puxen en contacto con Pepe Ferreirós, quedamos nunha cafetería en Santiago, lles puxen a nosa idea, resposta inmediata, conta con nós. Pasado un tempo, volvín a Santiago para confirmar a Pepe que os proxectos iba cara adiante. En esa xuntanza incorporouse Rodrigo Romanín. Mesma resposta, conta con nós. Tiñamos xa un dos dous máis importantes grupos en aquel momento deste país. Outro que contactamos e foi o excelente grupo Fuxan os Ventos, que a última hora non puideron participar, por eso hai veces no cartel que está tachado, non? Nunha actuación en Ribadeo coincidimos cun grupo bávaro que traían gaitas e zanfonas, e como estaban tocando por aquí, pois os incorporamos ao festival. Retomamos o contacto co grupo Gales Chronics e ca Quebre en Bresa, en Mar, pois entraba no presuposto, xa que só tiñamos que pagar a viaxe desde Irún, pois eles, a administración francesa, lles pagaba todas as viaxes por Francia. A todo isto, vedes aí en pantalla, tiñamos unha cláusula nos contratos, unha cláusula que hoxe sería impensable, non? Os participantes cobrarían se conseguíamos os cartos suficientes entre as axudas e as entradas. Aínda que sempre houve recursos, certo é, tamén é certo que algúns declinaron a súa presencia. A espera de confirmación de outros grupos galegos, o cartel estaba feito. Cartéis que facía o meu compañeiro de colexio de Santa Comba, Xosé Lois Lago Costa, a principios de curso, en setembro, xa empezaba a pensar e a facer diferentes modelos hasta que tomábamos unha decisión. Unha persoa que colaborou dun xeito moi profesional foi Camilo Pérez. Quen era Camilo Pérez? Era o representante do CIC de Ferrol Ortigueira, que era o Centro de Iniciativas de Turismo, que en cas súas xestións conseguimos algunhas axudas económicas, ligazóns para cubrir necesidades de material, e mesmo para deixarnos no seu momento unhas bancadas portátiles. A colaboración prestada por Filgueira Valverde foi moi importante, no senso de dar ao festival unha imaxe para as autoridades cultural e exenta de reivindicacións políticas. Isto era moi importante, posto que Filgueira Valverde fora alcalde de Pontevedra na época franquista, procurador en Cortes, polo que non iba a comprometer a súa imaxe nun festival popular, do que ademais pois ia ser o seu pregoeiro, non? A imaxe de Isaac non era a mesma para a administración, pero era un personaxe tan importante que, e con todos os contactos, para que esa colaboración non resultase negativa, non, entre os políticos. Isaac abriu-nos as portas a nova administración. Aí me presentou outro galeguista, Mariano Dónega, que era conselleiro sen carteira de José Quiroga, co que tivemos unha moi longa conversa na súa casa, pero pouquísimo frutífera, xa que o seu departamento era tan incipiente que non tiña presupostos. Isaac, de todas maneiras, estaba entusiasmado co proxecto, polo que, ademais de deseñar as principales edicións, a primeira edición dos pratos anunciadores do festival, para que os puidéramos comercializar, elaborou 12 pezas de cerámica de Sargadelos, composta por 3 músicos tradicionais, co fin de que cada grupo participante levase un agasallo e todo elo a custe cero. Para os primeiros gastos imprescindibles para o festival, Álvaro e Maiseu, que éramos os únicos que tiñamos unha nómina, fomos pedir un préstamo a unha entidade bancaria, e como non era suficiente o aval que eran o noso salario, pois nos pedían algo físico. Álvaro lles propuxo, se lles valía, un lugar que tiña a súa avoa no Salgueirón, un lugar aquí cerca. Afortunadamente non pasou nada, non? E a súa avoa non se decatou da maniobra. A Pepe Varela, que era un extraordinario, é un extraordinario gaiteiro, era un extraordinario gaiteiro de Toxos e Flores, sigue sendo un extraordinario gaiteiro, mestre e xornalista, o coñecín nas prácticas de magisterio. Aínda que tiña rematada a carreira de magisterio, pois canalizou a súa vida como xornalista nunha longa e frutífera carreira na Voz de Galicia.
Dende o comenzo, mi madre, creo que estamos aquí, dende o comezo mesmo da idea de formar unha escola de gaitas, sempre estivo alentando e dando noticia do que aquí se facía, importantísimo na primeira edición. Nada vou a decir de Modesto Cheda, que era tamén correspondente da Voz de Galicia, nin de David Fojo, porque, bueno, botaríamos aquí todo o día. Colaboración extremadamente importante, non hai nada que decir. Tamén había que abrir un capítulo aparte a de Moncho Barro, que dende a súa posición na televisión española como director dos servizos informativos non era difícil escoitar, poñedevos fai 48 anos, noticias de Ortigueira previas ao festival e mesmo coordinar cos servizos de prensa algúns momentos complicados durante o desenvolvemento do mesmo. O local que pensamos como máis acaído para o espacio era o patio do colexio. Era un espacio que nos foi cedido, así como a facilidade para dispor das cociñas e o comedor para atender os participantes. Como dicía o noso primeiro presidente da Escola de Gaitas, Francisco Bermúdez, había 3 festivais: o da praia, o do escenario e as rúas de Ortigueira, e o que tiña lugar no comedor do colexio. Ese era o noso festival. E para min en especial a culminación do proxecto educativo deseñado anos atrás. Pero todo isto pois non se podía levar adiante sen o permiso oficial. Isto é o máis fácil de comentar. Nunca tivemos permiso por escrito. Si chegaba, era sempre despois de rematado o festival. Esta circunstancia foi motivo para que en algunha ocasión dubidáramos de continuar, xa que nos podían parar o festival un día de antes. Había precedentes en outros festivais polo resto da península, non? O que nos ocasaría unha pérdida económica desastrosa. De todos os xeitos, a decisión final sempre foi a de seguir adiante e velas vir. Podemos rematar o paso polo primeiro Festival do Mundo Celta cun comentario que escribiu Jordi Rueda, que o tedes aí en pantalla, en Show Express. Os seguintes festivais, independentemente das mellores organizativas, eran unha repetición dos anteriores, novos grupos, pero mesmas ideas, mesmos objetivos, mesmas preocupacións. En cada edición reforzábase ese vínculo afectivo dos participantes co festival. Os que colaboraban non o vivían como un traballo externo, senón como algo propio, pois construir o festival significaba participar na creación dun acontecemento que representaba a escola, a Ortigueira e a Galicia. Por iso, eu penso que eses primeiros festivais son tan lembrados e con tanta intensidade, non? Polos que o fixemos posible. Os festivais tiveron un componente de peregrinación musical, da recuperación dun sentimento galego e tamén para a xente que viña de fora que descubría unha música que a 300 kilómetros non se coñecía, pero que eles lles entusiasmaba. A Escola de Gaitas, o Festival Internacional do Mundo Celta foron un proceso localizado en Ortigueira que tanto dende un punto de vista musical como social contribuíron a crear un sentido alternativo de localidade en Ortigueira. Ortigueira como localidade alternativa penso que se foi perdendo, aínda que se mantén resistente, como é fácil de comprobar. Na terminoloxía que usan os investigadores e musicólogos, pois empregan 2 termos cando se refiren a estudios sociais e músicos sociais, como son o de produtor e construtor. Nos primeiros anos da creación do festival podemos falar de que na produción social estábamos os componentes da escola, voluntarios e voluntarias, profesionais ou non, a xente de Ortigueira, como colaboradores e os músicos que participaban. E, por outra banda, estábamos os constructores, onde, ademais dos xa mencionados, hai que engadir aos asistentes. Así que, deste xeito, produtores e constructores estábamos íntimamente relacionados. Bueno, parece que nos futuros festivais, por tender a unha profesionalización dos mesmos, e na miña opinión, naturalmente, produtores e constructores sociais están claramente diferenciados. Xa para rematar,
insistir nos referentes do Festival do Mundo Celta, que o que decía o señor Botrel, que aí vamos un pouco diferentes a orixen do Festival bretón. Pero en este caso teríamos que poñer de acordo aos moitos que opinan de onde está o referente do festival, porque uns opinan que foi o Festival Canet Rock de Cataluña, e para outros o Intercéltico de Lorient, e para outros, no que me incluyo, unha actividade educativa na que os nosos alumnos e alumnas e nosotros mesmos pudésemos coñecer outras culturas semellantes á nosa. Tratábase de abrir os ollos, no sentido no que Alonso Montero nos conta no seu libro Pedro Petouto, Traballos e cavilacións dun mestre subversivo. A cultura é unha cousa que abre os ollos e se non os abre, non é cultura. Moitas gracias.